Novos valores destacaron este ano no cartel do Osado Mar. Nos chamamos Electric Fields. Empezamos porque o noso pai tiña un estudio en Madrid, entonces íbamos algún fin de semana a velo. E xa con os 3 anos estamos no estudio. Fixemos unha pinchada de clásicos, novos clásicos, durante 50 minutos. Mentres batían as olas na praia da Marosa, dende o escenario arrincaron o aplauso do público que participou na 3ª edición do Festival de Burela. Xa che digo, non esperaba eu que unhos rapaces tan novos... puderan pinchar tamén, vamos, moi ben. Con bo humor, Fanto Fantini leva 3 anos sumando éxitos coa súa mestura de estilos musicais. Pois non é un festival indie, non é un festival hardcore, non é un festival pop ou de outro estilo, sino que mezclamos, pois intentamos facer un cartel, unha selección de bandas pois extraña e rara para que seña diferente o resto. A súa é unha asociación cultural sen ánimo de lucro que conta con uns 50 socios. Pero non temos ninguna productora detrás, nin temos grandes marcas detrás, entón pois intentamos eso, confeccionar un cartel diferente que guste ao público. Os seguidores de curta idade, os marosiños, dedican boa parte do Osado Mar. E para elo, adornos con hortensias feitos ali mesmo que deron cor á festa. Que o que queríamos é que a parte infantil do festival estivera totalmente integrada no resto do festival. Entón sabíamos que as coroas de flores iba a chamar a todo o público, tanto os pequenos, como os adolescentes, como os maiores. E, como podes ver, hai xente de todas as idades facendo as coroas de flores. Unha tarde de xogos con matiz educativo. Sendo ali un tres en raia de viaxe que están facendo os nenos con material de refugallo e tamén estamos facendo unhas caretas ca osa e co pescador da Osa do Mar. Entretemento para pasar o rato na mentre soaba música. Ideal, ideal. Debíase incluso repetir máis veces ao largo do brao, incluso de inverno, non? Porque está moi ben. Está moi ben pensado e, sobre todo, moi ben organizado. Polo que veixo, sempre é algo que facer. Nunca te aburres aquí, non? E mentres, na zona de acampada, os veteráns do Osado Mar repoñían forzas para volver ao recinto e rematar a festa.